O Concello de Ribeiro ten un remanente de tesourería de 13,6 millóns e un remanente para gastos erais de 3 millóns e medio de euros. Unha vez rematada as operacións de peche e liquidación do orzamento do Concello de Ribeira para o 2016, tanto no que atinse o estado de gastos como o estado de ingresos, constátase a boa saúde económica da que sigue gozando esta administración. Así, a grandes ratios recollidas na liquidación teñen carácter moi positivo, como é o caso de dúas magnitudes fundamentais, a do remanente xeral de tesourería, que foi de 13.606.087 euros. E do remanente asustado para gastos xerais que ascendeu a 3.499.157 euros polo que se refire a ratio do resultado orzamentario, tamén arrosou un resultado positivo de preto de 3 millóns de euros, en tanto que os fondos líquidos do Concello a 31 de decembro do 2016 ascendían a 7.295.663 euros. Compre informar tamén que no pleno do LUNS levarase a aprobación unha partida de medio millón de euros para liquidación de obras, en a sesión de suyo outro millón de euros destinados a obra nova.